Boas tardes a todos os que se nos acompañades neste acto de presentación da candidatura do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Cabanas. Queremos tamén agradecerlles a súa presenza, as autoridades do Goberno galego que hoxe están aquí para apoiarnos tamén. Bueno, feito estes agradecementos iniciais, gustaríame presentarme porque moitos de vos non me coñecedes. Chámome Carmen, vivo en Lavandeira, na parroquia de Santa Cruz, no lugar dos Piñeiros. Traballo no ensino, son mestra e xefa de estudios no CRA de Narón, no Colexio Rural Agrupado de Narón. Como vos decía antes, vivo na parroquia de Santa Cruz, unha das zonas máis rurais do Concello de Cabanas. Nos 12 anos que levo vivindo aquí, levo observando unha desigualdade. Os planos, non? O plano da rúa ao lado da xente, dos seus problemas, e o plano das institucións, xa fose nos concellos, nas diputacións ou agora no goberno de Galiza. E para todo ese traballo xeneroso e ilusionado de centos e centos de persoas, creo que fixo de nós unha forza diferente, unha forza única, que coñecemos os problemas da xente e que por outro lado somos quen de solucionalos. O noso lema di aquí está o BNG e engadimos, desde os concellos tamén facemos país, porque a nos parecenos que facer país é apostar por un urbanismo para vivir, por un urbanismo sustentable que protexe o medio ambiente, frente a outras concepcións políticas depredadoras e especuladoras, que podemos decir así, que non lles importa que os seus alcaldes se dediquen ao negocio inmobiliario, Cando viña cara aquí, viña matinando precisamente nunha idea que xa esbozou a compañeira María Xosé Bravo, que me precedeu, Xa van alá 2 anos de goberno, case 2 anos de goberno, donde se nota unha forma de xestionar, e non só de xestionar, tamén de gobernar este país moi diferente. Xa hai unha serie de pasos que se van dando que non son simplemente acenos, son ademais unha serie de pasos fundamentais que son o alicerce dunha nova de facer política, dunha nova maneira de facer política e de creer neste país, Que pasa? A Casa do Concello, a Casa do Pobo. Esta é unha Casa do Pobo moi pechada, onde se exixen si as obrigas aos veciños, pero non se lles informa dos seus dereitos, non se lles facilita o exercicio dos mesmos. Por iso estou no bloque, vou na candidatura do número 2, porque sí que é un equipo que traballa, que ten centros de ideas e que pode poñerlas en práctica. Fai 2 anos, case que 2 anos, estábamos tamén en campaña electoral e adquirimos un compromiso cos galegos e as galegas. En todos estes mítines, en todos os actos políticos, explicábamos que queríamos facer, por que había que facelo e que se estábamos no goberno o íamos a facer. E o estamos facendo. Decíamos que o sector naval tiña futuro, cando nos decían que non. Decían que non había empresarios, e nos demostramos que hai empresarios no sector naval. Decían que non iba a haber entidades financieras para respaldalo, e hai entidades financieras para respaldalo. E a nosa aposta polo sector naval só tivo unha limitación, a limitación daqueles que nos queren impedir competir nun sector no que Galiza ten todo demostrado e moito por demostrar de cara ao futuro. Hoxe teño que sentirme moi orgulloso de encabezar, creo, a mellor candidatura que se presenta a estas eleccións municipais. Sinto moi orgulloso de encabezar unha candidatura que representa a todas as parroquias do Concello, sen exclusións. Están as 7 parroquias aquí representadas. Está Porto, está Cabanas, está Irís, está Laraxe, está Santa Cruz do Salto, está Reguela, está Súa Serra. Están todas. E, ademais, no que é un cabezamento da candidatura, por primeira vez temos un reparto igual de homes e mulleres na parte alta. O BNG vai tratar de garantir un goberno da igualdade, un goberno para todos. Amigos e amigos, temos por diante unhas eleccións municipais e cantas veces temos escoitado aquilo de que nas eleccións municipais votamos a persoa. Temos escoitado en infinidade de ocasións. Pois ben,
reparade nas persoas que forman a candidatura do BNG. Non vos pido que o comparedes con, non vos pido con outros, que o comparedes con outros grupos. Só vos pido que valoredes as persoas que presenta aquí o BNG. E chegaredes á conclusión de que se o que importan son as persoas, o mellor que nos pode pasar a Cabanas é que nas vindeiras eleccións municipais gañe a candidatura presentada polo Bloque Nacionalista Galego.